Que tal, saudos? Manifestación pro vindeiro 14 de xuño na illa en defensa do Ulla e da Ría de Arousa. Foi convocada pola plataforma en defensa da Ría de Arousa, a plataforma Ulloa Viva e a plataforma veciñal Mina de Touro o Pino Non. Ampliamos de contado xusto despois dos titulares. Xa está en marcha o cambio de alumeado público na zona norte de Pontevedra. Está prevista a sustitución de máis de 2.300 luminarias que pasarán a ser LED. A intervención, orzamentada en case 2,3 millóns de euros, financiase con cargo o convenio do Concello coa Deputación. O Concello de Boiro destinará máis de 1,2 millóns de euros do remanente de tesourería a diversas obras. Entre elas van destinar medio millón de euros a proxectos de pavimentación. O goberno local levará esta proposta ao pleno este xoves. Ribeira incorpórase á rede de espazos en fume da Asociación Española contra o Cancro a través dun convenio suscrito entre esta entidade, a Asociación Renacer e o Concello. O Parque das Avesadas e a súa contorna foi declarado espazo libre de fume e vapeadores. Cambados recoñece a adega Martín Kodax polo seu traballo a prol da cultura e da música galegas. A cooperativa acaba de ser distinguida co Premio da Cultura Galega 2025 que outorga a Xunta, un galardón co que se poñen en valor os 40 anos nos que Martín Kodax leva traballando arredor da cultura, a música e o territorio. Trátase da primeira empresa en recibir este premio. E o mellor da natación artística a nivel mundial xa adestra en Pontevedra. A piscina olímpica de Pontemuíños acollerá esta fin de semana a Copa do Mundo deste deporte, reunindo a 29 países e 450 participantes. Asuntos que ampliamos de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Arrancamos coa convocatoria desa manifestación na illa contra Altri e a mina de Touro o Pino. Convocada unha manifestación nacional pro vindeiro 14 de xullo na illa en defensa do Ulla e da Ría de Arousa. Está organizada pola Plataforma en defensa da Ría de Arousa, a Plataforma Ulloa Viva e a Plataforma veciñal Mina de Touro o Pino Non. A marcha atravesará o municipio dende a Praia do Bao ata o Porto do Xufre. Baixo o lema, pola defensa do Ulla e da Ría de Arousa, rematemos Altri e a Mina de Touro o Pino. As tres plataformas convidaron a toda a cidadanía a mobilizarse contra estes dous proxectos. Falan de dúas ameazas contaminantes pro Ulla e a Ría. Advirten que a Xunta segue a tramitar estes proxectos e volveron a exixirlle ao goberno galego a denegación da macrocelulosa en Palas. Afirman ademais que Altri minte dende o primeiro día e segue mentindo coas alegacións que presentou contra o anuncio do arquivo deste proxecto por parte da Xunta. Cualificaron como un descaro que Greenfiber, é dicir Altri, pida públicamente lealdade á Xunta e reclamaron ao goberno galego que dunha vez por todas sexan leais coa cidadanía que din leva moitos anos reclamando masivamente que non se construa esa macrocelulosa. Ademais, lembraron que está en marcha unha campaña de recollida de sinaturas contra Altri e a mina de Touro o Pino. Proxectos que van en contra da Ría de Arousa, van en contra da súa productividade, van en contra de miles e miles de familias que viven honestamente do que dá a Ría de Arousa. Nos facemos un chamamento a todos os galegos e galegas e a toda a Ría de Arousa a manifestarse o vindeiro 14 de xuño na illa de Arousa nunha manifestación que sairá do Bao e rematará no Porto do Xufre. E convidamos a parar todos os proxectos que son unha ameaza para o conxunto da Ría de Arousa e do río Ulla. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mi Electro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste.
A CIGA denuncia que máis do 30% dos postos do Servizo de Gardacostas de Galicia continúan a día de hoxe sen cubrir, a pesar das tomas de posesión realizadas en decembro de 2025. Segundo indican dende a Central Nacionalista, esta situación provoca que haxa horarios nos que as bases non están operativas ou servizos que directamente non se poden prestar. A pesar das reiteradas demandas da CIGA e das promesas feitas tanto pola Consellería do Mar como pola Dirección Xeral de Emprego Público, transcorreron xa máis de 6 meses sen que se adoptase unha solución real para cubrir estes postos, deixando que o servizo siga deteriorándose día a día. E a Garda Civil deu datos do operativo realizado hai varias semanas na Pobra en colaboración coa Policía Local que permitiu desartellar un punto de venda e distribución de drogas en pleno centro urbano da vila e a detención dunha persoa, neste caso unha muller, como presunta autora dun delito contra a saúde pública. No marco desta operación denominada Congast, os axentes do Instituto Armado sorprenderon a aprendida en plena rúa no momento de realizar a entrega da droga. Intervíronlle nese momento 6 doses de cocaína e 3 de heroína e unha cantidade de cartos en metálico. Nun rexistro posterior á súa vivenda atoparon un total de 67 doses máis de cocaína e 84 de heroína e preto de 1.200 euros en moeda fraccionada. Tamén lle interviron material para manipulación e distribución das sustancias. Por fin se retomaron as obras do cuartel da Garda Civil de Cambados. Deste xeito comeza a contar o prazo de execución de 18 meses. Cun importe de 9,4 millóns de euros, estas instalacións van supoñer un salto cualitativo moi importante para o Salnés, ao tratarse da capitanía de toda a comarca que albergará un 100 de axentes. Logo dos retrasos acumulados tras ter que reformular o proxecto, o alcalde celebra que nesta nova fase se está a cumprir todo o previsto. O mesmo que fun crítico no seu momento, creo que agora debemos recoñecer o traballo ben feito e desde SIEPSE, desde a subdelegación do Goberno, están cumplindo absolutamente todos os plazos, tanto desde a redacción do proxecto, todos os plazos que nos foron indicando, a nova licitación, a nova adxudicación, firma de contrato e agora comezo das obras que, como recordades, a última vez que falamos, dixeron que iba a ser a finais antes de comezar o mes de xuño, finais de novembro, e así é. Por lo tanto, satisfeitos con o cumprimento dese cronograma, esperamos que siga así sendo de agora en adiante e que neses 18 meses de plazo de execución que ten o proxecto este rematado e en funcionamento, porque vai ser un hito para Cambados. Xa está en marcha o cambio do alumeado público na zona norte de Pontevedra. Está prevista a sustitución de máis de 2.300 luminarias que pasarán a ser LED de alta eficiencia, cun aforro dun 77% respecto do consumo eléctrico actual. O proxecto contempla un reforzo específico da iluminación en paso de peóns e espazos peonís. A intervención, orzamentada en case 2,3 millóns de euros, vaise financiar con cargo ao convenio do Concello coa Deputación. Ata 2.300 luminarias da zona norte de Pontevedra serán substituídas nos vindeiros 6 meses. O Concello avanza así no cambio do alumeado público, pasando do convencional á nova tecnoloxía LED de alta eficiencia. Chegaremos a un aforro maior do 70%. Desde o punto de vista da fiabilidade, se antes tiñamos que cambiar lámparas cada 3 anos, os LED que se instalan, que son de alta potencia, máxima calidad, teñen 100.000 horas de vida. Eso significa ni máis ni menos que en torno a 25 anos de vida útil, ¿no? Vais a traballar cunha temperatura de color neutra cálida, un 3000, significa que vamos a contaminar muitísimo menos. Así irase actuando en rúas como Cruz Vermella, San Antoniño, Benito Corval, o barrio do Castañal ou a Parda. Tamén se renovarán 39 cadros de mando e protección, limparánse as columnas e repintaránse os báculos. Ademais, o proxecto inclúe un reforzo específico da iluminación para mellorar a seguridade. Se reforza a seguridade nos pasos de peóns, unha mellora de iluminación nos pasos de peóns para garantizar a seguridade e tamén nas zonas peonís, non? E vamos a producir un aforro enerxético de consumo desde logo por riba do 1,5 millón, casi 2 millóns de euros do que se gastaba anteriormente coa anterior iluminación. E iso é bo porque hai maior calidade na iluminación, por outro lado se produce menos contaminación
e por outro lado se produce un aforro enerxético. A intervención está orzamentada en case 2,3 millóns de euros e financiase con cargo ao convenio que cada ano asina a Deputación de Pontevedra co Concello capitalino. É unha alianza entre administracións que aquí, máis alá das discrepancias lóxicas que temos porque somos dous gobernos de cor distinta, logo chegamos ao importante, ao que quere a xente, a acordos. Coa execución deste proxecto estarán cambiadas a tecnoloxía LED o 83% das 24.000 luminarias públicas do Concello, tanto no centro urbano como no rural. Quedarán pendentes pros vindeiros anos partes do centro histórico e algúns lugares das parroquias de Tomeza e Salcedo. E o Concello de Boiro destinará máis de 1,2 millóns de euros do remanente de tesourería a diversas obras, entre elas varias actuacións de pavimentación para as que van destinar medio millón de euros. O Goberno local levará este xoves a súa proposta a pleno. A renovación do pavimentado en varias rúas do núcleo urbano e das parroquias concentra boa parte dos proxectos que o Concello de Boiro prevé executar con cargo ao remanente de tesourería, cun investimento próximo ao medio millón de euros. Na proposta que se debaterá mañá en pleno inclúese o asfaltado da Avenida da Constitución e outros treitos urbanos nas rúas Norberto Pijuán, Estatuto de Galicia e Boiro de Arriba. Nas parroquias destacan as obras previstas en Cabo de Cruz, Lampón e Abanqueiro. E iso vai a ser a mellora de recollida de pluviais na Agrovella en Cabo de Cruz. A actuación, pois eso, leva a recollida de pluviais e tamén a renovación da capa de rodadura asfáltica. E tamén se vai a completar ca señalización horizontal. Tamén outra actuación que se vai a facer na parroquia de Lampón son en dúas estradas. Vai unha estrada que vai desde Peralto hasta o Porto e outra na rúa Padre Joseba Beovide. Tamén ten un importe de 77.000 euros. Outra parroquia onde vamos a actuar é na parroquia de Abanqueiro. Tamén a actuación vai a ser de 98.000 euros e vaise reparar o pavimento dende a Aldea Bella hasta a DP 1101. Dos proxectos de pavimentación, a proposta do Executivo inclúe outras actuacións como a impermeabilización da praza do Concello e as terrazas laterais á casa consistorial para evitar filtracións. 232.000 euros e o que vamos a facer é, pois eso, impermeabilizar toda a plaza, así como as terrazas laterais da casa consistorial, porque queremos evitar as filtracións de agua que se producen neste momento tanto no parque, o parquemento municipal, como nos puntos de almacén da plaza de Abastos e o local anexo ao mercado. Entre as actuacións destaca tamén a creación dunha aula gastronómica na Praza de Abastos e a instalación dun bloque de 80 columbarios no cemiterio municipal de Vistalegre. E o Executivo ribeirense e Portos de Galicia chegan a un acordo para a reversión ao estado dos terreos declarados non necesarios para a actividade portuaria. A proposta foi presentada durante unha reunión da propia alcaldesa María San Pedro co responsable do ente autonómico José Antonio Álvarez, na que se consensuou a delimitación do solo que sería transferido á Administración Xeral do Estado para que esta a transfira ao Concello, dado o seu uso de carácter público. Segundo explicou a propia rexedora, a proposta basease en criterios técnicos que foron avaliados e ratificados previamente pola FEGAMP. A zona afectada correspóndese coas beirarrúas de todo o Paseo das Carolinas e o Malecón e unha parte de titularidade portuaria dos edificios do antigo auditorio e o mercado municipal. E a volta da publicidade, entre outros asuntos, falamos dese recoñecemento que hoxe ofreceu o Concello de Cambados a adega Martín Kodax. Pois aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. Convenio entre Zona Aberta de Vilagarcía e Vitaldent. A través deste acordo, os asociados ao colectivo de comerciantes e hostaleiros da cidade terán vantaxes a hora de coidar a súa saúde dental. A clínica, ademais, súmase a entidade como novo socio. Acordo entre Zona Aberta de Vilagarcía e Vitaldent. Ambas partes asinaron este mércores un convenio que se traduce en vantaxes pro coidado da saúde dental pros asociados ao colectivo de comerciantes e hostaleiros. Estamos firmando un convenio con Vitaldent aquí en Vilagarcía que va a mejorar algunas cosas sobre todo para los socios de Zona Aberta. Es una colaboración pues que entendemos que nos va a beneficiar
y evidentemente todo lo que sea pues aportar a los socios nos parece pues algo interesante. Vitaldent, ademais, incorporarse a Zona Aberta como novo socio. Espero que este año, a partir de la firma del convenio, pues nos beneficiemos ambos y que bueno, la salud bucodental al final es lo más importante, y si los socios además pues pueden tener la opción de venir a Vitaldent Vila García, en la Plaza de Galicia, pues fenomenal. Así que encantados. Con el convenio para todos los asociados de Zona Aberta, lo que les damos son unas ventajas especiales frente a otros colectivos. Entonces, siempre en la clínica van a tener su valoración gratuita, sus revisiones y la limpieza de boca anual, pero a mayores, que es algo que no se le ofrece a otras personas que no pertenecen al colectivo, es un 15% de descuentos en los tratamientos dentales. De cara ao futuro, avanzan que colaborarán en campañas a prol da saúde dental. Teñen a vista posta xa no inicio do curso escolar para facela coincidir coa volta ao cole. A Ribeira incorpórase á rede de espazos sen fume da Asociación Española contra o Cancro a través dun convenio suscrito entre esta entidade, a Asociación Renacer e o Concello. O Parque das Avesadas e a súa contorna foi declarado espazo libre de fume e vapeadores. A Asociación Renacer e a Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro de Ribeira comparten como obxectivo común a promoción de hábitos de vida saudables. Con este fin veñen de asinar un convenio co Concello para integrarse na rede de espazos sen fume que conta xa con preto de 80 localizacións en toda a provincia da Coruña. Hoy Ribeira pasa a formar parte de unha red provincial que ya suma 77 espacios sin humo en toda a provincia da Coruña. Cada nuevo espacio que se incorpora supone un paso más para fomentar hábitos saludables y tener la oportunidad de respirar aire limpio, sin humo de tabaco o de vapeadores. No hablamos solamente hoy de una señal, como pueden ver aquí. Hoy hablamos también de educar y hablamos de concienciar. Queremos que los espacios públicos de Ribeira sean lugares más saludables y respetuosos para todos. El tabaco sigue siendo una de las principales causas de enfermedad y mortalidad. A instalación deste sinal identifica o Parque das Avesadas como espazo libre de fume e vapeadores para evitar o consumo de sustancias nocivas nun lugar moi frecuentado por nenos e mozos. Es un día de celebración, la inauguración de este parque sin humo. No es solo una medida administrativa, es una declaración de intenciones. Estamos recuperando un espacio público para que nuestros jóvenes, niños y familias disfruten del deporte, del ocio saludable y de un aire limpio lejos del tabaco. Mais aló deste acto simbólico, o convenio contempla a realización de actividades formativas e de sensibilización no marco da conmemoración do Día Mundial sen Tabaco. Tamén se desenvolverán accións formativas no Centro de Saúde sobre novos dispositivos relacionados co tabaco e o vapeo, que se van a impartir hoxe. A primeira estará dirixida tanto a persoal sanitario do Centro de Saúde de Ribeira e logo o día 10 de xuño ás 14, posteriormente realizarase outra sesión para as familias o día 17 de xuño ás 10. Pontevedra volverá a ser a sede do VET Noroeste. Trátase dun congreso que serve de punto de encontro para os profesionais veterinarios e onde se abordan as últimas novidades en canto a tratamentos e veterinaria. Trátase da 13ª edición deste foro. Vaise celebrar no Pazo de Congresos os días 5 e 6 de xuño. Dende o Concello destacan a importancia deste congreso que trae á cidade numerosos profesionais fora de tempada alta co impacto económico que iso supón. No congreso haberá un total de 14 charlas impartidas por poñentes de recoñecido prestixio do ámbito internacional e tamén galegos. Como novidade formativa, o encontro arrancará con talleres previos moi especializados. Un sobre cirurxía cutánea reconstructiva impartido por Manu Jiménez, especialista europeo con destacada trayectoria internacional, e outro sobre oncoloxía a cargo de Noemí del Castillo, referente do Hospital Clínico da Universidade Complutense de Madrid. Ademais, de forma paralela ao congreso principal, o sábado celebrarase un congreso específico para auxiliares de veterinaria. O foro pecharase cunha mesa redonda arredor da veterinaria do futuro para abordar cara onde camiña o sector. Agárdase a participación duns 250 profesionais. Noia encherase de tradición o vindeiro 27 de xuño coa celebración da festa Pon un San Cosmeiro. Esta celebración ten como protagonistas os veciños encargados de poñer en valor a cultura popular noiesa. Moitos cambios no San Cosmeiro deste ano en Noia, que abre unha nova etapa co relevo no equipo directivo da Asociación Cultural que a promove. Collemos este testigo con moito respeto sobre todo e ilusión
esperamos continuar con toda esa trayectoria que eles labraron con éxito, a verdade. Propoñémonos uns obxectivos, non solamente neste próximo 27 de xuño, sino ao longo de todo o ano, formando e informando as persoas para que participen dun xeito activo. Neste día, o 27 de xuño, haberá un montón de actividades relacionadas ca tradición, ca música, co baile, donde os protagonistas, sen dúbida, vai a ser o pobo, vai a ser, neste caso, a Vila de Noia e toda a xente que se queira chegar. Ademais do cambio de data, que este ano se adianta ao sábado 27 de xuño, a festa estrea a imaxe co logo de Ricardo de Barreiro e cartel deseñado por Guille Outes. Fun encargado de facer o logo que simboliza pois os lazos do propio San Cosmeiro negros, icónicos, en este caso, pois, cando me din conta, estaban danzando, así que xa estaba o logo como a mitad feito. Entonces, para darlle xa un corpo total de figuras danzantes, pois unha figura leva unha monteira, que sería o home neste caso, e a muller un pano. Bueno, este cartel pon en contexto o momento actual da asociación e, ademais, fala un pouco da historia do San Cosmeiro, de Carmen Barcia, e a miña relación ca asociación, como empezou a través de Juan, un músico que, como podemos ver aquí, está representado o acordeón e algunhas cousas musicales que me conectan con él. O Concello colabora na organización do evento cunha chega económica, así como apoio logístico e cesión de espazos. Por parte do Concello, no Departamento de Cultura, fixemos unha colaboración importante para que a festa poda ter recursos para moitos gastos que hai que afrontar. A parte de recursos de espazos e de persoal que podan necesitar, pois tamén vamos a estar pendentes de axudarlles no que sexa posible. Durante toda a xornada haberá música e baile tradicional e exaltarase o San Cosmeiro como un dos elementos máis representativos da cultura popular de toda a comarca. O Concello de Cambados recoñece a adega Martín Codax polo seu traballo a prol da cultura e da música galegas. A cooperativa acaba de ser distinguida co Premio da Cultura Galega 2025 que outorga a Xunta, un galardón co que se poñen en valor os 40 anos nos que Martín Codax leva traballando arredor da cultura, a música e o territorio. Trátase da primeira empresa en recibir este premio. Con música tradicional galega, o Concello de Cambados quixo recoñecer a Martín Codax polo seu labor no eido da cultura, en especial da música do país. A adega leva máis de 40 anos construindo un proxecto onde a cultura, a música e o territorio forman parte da súa esencia. Ao longo destes anos quixemos que Bodegas Martín Codax fose tamén un espazo aberto á creación cultural, apoiando artistas, iniciativas e proxectos que axudan a dar vida e proxección á nosa cultura. Porque entendemos que o viño, a música, a lingua e o territorio forman parte dunha mesma maneira de sentir Galicia. Este recoñecemento público chega despois de que Martín Codax sacadase un novo fito. A adega foi recoñecida a finais de abril co Premio da Cultura Galega 2025 outorgado pola Xunta. É a primeira vez que recai nunha empresa. O Premio da Cultura Galega que recibimos o pasado mes de abril foi moi importante para nós, pero tamén é o sentir que a nosa contorna vive ese recoñecemento nos trasladades. É tan importante ese sentir como o premio, algo compartido que nos acompaña desta maneira tan especial. Foi unha enorme satisfacción recibir este premio, especialmente porque recoñecemos unha dimensión que forma parte da identidade da nosa adega, dende os nosos inicios. O recoñecemento en Cambados foi impulsado pola Concellería de Ensino, Cultura e Patrimonio. O seu responsable fala dun acto de gratitude, orgullo colectivo e xustiza. A nosa máis sincera enhoraboa pola concesión do Premio da Cultura Galega 2025. Unha das máximas distincións do noso país é un recoñecemento plenamente merecido á vosa traxectoria, ao voso compromiso, á vosa forma de facer entender o éxito, sempre ligado á terra, á cultura e ás persoas. Este premio non recoñece un feito puntual, recoñece unha maneira de estar no mundo. Un recoñecemento, ademais, que chega no 40 aniversario da cooperativa, tempo no que Martín Codax se converteu nun dos mellores embaixadores do municipio. Grazas por representar a Galiza, os salnés e a Cambados con orgullo.
Grazas por facer da vosa identidade unha fortaleza. Grazas por contribuir a proxectar esta vila como capital do Albariño, pero tamén como un espazo vivo de cultura, de creatividade e talento. E grazas, especialmente, por demostrar que é posible crecer sen perder as raíces. Entre as iniciativas que impulsa Martín Kodax salientan os xoves de Codas, tamén os premios Martín Kodax da Música que van pola súa 13ª edición e o Outono Kodax Festival. Do 25 ao 28 de xuño, Pontevedra volverá a converterse no epicentro mundial da banda deseñada. Regresa Vedra Gráfica, o festival que a cidade dedica ao noveno arte. Este ano a programación inclúe 5 grandes exposicións, ademais de contar coa presenza de destacados autores internacionais, revisión de portafolios e a emisión en directo do programa Territorio 9 de Radio 3. No que se refire ás mostras, estarán espalladas por distintos puntos da cidade. A Fundación Manuel Moldes acollera a exposición do autor homenaxeado e cartelista Julio das Pastoras, cunha escolma de case 60 orixinais de gran formato. A Casa das Campás amosará a obra de Kim, Premio Nacional de Cómic, e coñecido polo seu traballo en El Jueves. A obra de Ángel de la Calle, Jordi Pérez e Ana Ruiz, A vida toda, sobre a ditadura argentina, exporase no Liceo Casino, mentres que o Pazo da Cultura contará con 2 grandes mostras internacionais. Os orixinais A pincel do autor Holmes e a exposición en exclusiva A balada de Hugo Pratt, que percorre o imaginario de aventuras do creador de Corto Maltés. A carpa central do festival estará na Ferrería. Aquí instalaránse 14 stands e por ela pasarán preto de 30 autores. Entre os convidados destacan figuras como Emma Ríos, José Luis Munuera, o catedrático Álvaro Pons, Verónica Álvarez ou Mario Trigo. Ademais, nesta edición presentaránse as obras rematadas de 3 novos autores, Damián Gómez, Iago Fernández e Silvia Fernández, que conseguiron asinar un contrato con editoriais galegas grazas ás reunións profesionais celebradas no Vedra Gráfica do ano pasado. E agora deporte, o mellor da natación artística a nivel mundial xa adestra en Pontevedra. A piscina olímpica de Pontemuiños acollerá esta fin de semana a Copa do Mundo deste deporte, reunindo a 29 países e 450 participantes. Este mércores, o alcalde da cidade, Miguel Anxo Fernández Lores, e o presidente da Real Federación Española de Natación, Fernando Carpena, visitaron as instalacións de Rías do Sur. A piscina olímpica do Complexo Deportivo Rías do Sur xa loce así. As instalacións acollen estes días os adestramentos das seleccións que competirán na Copa do Mundo de Natación Artística. Impresionado de lo que es capaz de dar una instalación como esta, que ya conocíamos, pero ya preparada para lo que viene, ¿no? Que es un evento extraordinario, que al final, yo he dicho, se ha montado el teatro adecuado, los artistas están en el agua y por tanto seguro que disfrutaremos de una gran competición. A competición arrancará este venres 29 de maio. Deportistas de ata 29 países daránse cita no evento. Entre eles a selección española, que estreará o seu novo exercicio, o ritmo da canción Bergain, de Rosalía. A ver, del equipo español de natación artística se puede esperar cualquier cosa, ¿no? Y últimamente siempre muy positiva, ¿no? Por tanto, claro que esperábamos. El hecho de unir a un mito de la canción con nuestras coreografías está claro que nos potencia, ¿no? Es una palanca de conocimiento que tenemos que explotar. Pontevedra va a ser el debut oficial de esta nueva coreografía. Hoxe tamén o alcalde da cidade visitou as instalacións de Pontemuiños. Miguel Anxo Fernández Lores destacou a proxección internacional que estes eventos dan a Pontevedra e confiou en que esta Copa do Mundo sirva para crear máis escola. É unha comunión entre o deporte base, entre o deporte de élite, entre o estímulo a facer deporte por parte das novas generacións e ao mesmo tempo unha cousa importantísima que é a proxección internacional da cidade. Claro que vale cartos todo isto, pero é unha inversión de cara ao futuro, ¿no? E iso vai a dar resultados inmediatos, porque temos todo Pontevedra e Pollo, e eu creo que parte de Sanxenxo con xente que vai asistir a esta Copa do Mundo, pero ao mesmo tempo vai haber tamén unha un retorno posterior que é moi potente. Está previsto que a participación rolde as 450 persoas entre deportistas, técnicos e organización. Ademais, será un éxito de público con máis de 1.300 entradas vendidas.
E chega unha nova edición da Copa Sálvora. O torneo, dividido nas dúas próximas fins de semana, reunirá no Estadio Municipal da Fieiteira, en Ribeira, un total de 71 equipos de fútbol base, non só da comarca, senón tamén de distintas zonas de toda Galicia. Dividida en dúas fins de semana, esta primeira coa participación de 55 equipos de fútbol 8, nas categorías Biberón, Benxamín e Prebenxamín, e tamén Alevín, disputarán na Fieiteira a 10ª edición da Copa Sálvora. Para a seguinte fin de semana tocará a quenda o fútbol 11, coa categoría infantil, esta vez cun total de 16 equipos. 55 equipos o fútbol 8, tamén aparte deso, despois de fútbol 11 tenemos 16, el sábado son biberones e alevines, tenemos 5 de biberones e 20 de alevines, en alevines nos viene el Celta este año, en prebenjamines e benjamines tenemos 10 de prebenjamines e 20 de benjamines. Cada año metemos máis equipos, vamos intentando meter máis equipos, ya muchos máis ya no podemos meter que non hai tempo. Y nada, es un orgullo poder hacerlo aquí con los dos campos y los niños se lo pasan maravillosamente, los padres igual viendo el torneo y esperemos que salga todo bien, como todos los años. Dende o club incidiron no esforzo que supón poder desenvolver un torneo destas características, para o que necesita a implicación de moita xente. Son moitas horas de traballo, moita axuda da xente da directiva e colaboradores do club, como pais, nais, dos rapaces que botan unha man, sea estando na taquilla, sea estando no polideportivo colocando as mochilas, recollendo 4 plásticos por aí, sempre vou que botan unha man e fainos falta para semejante torneo a axuda de todos os pais. Para o Concello, que colabora na organización do campeonato, trátase dunha cita xa consolidada no calendario deportivo municipal, que busca promover a actividade física entre a rapazada. Esperemos que sexan 2 fin de semana cheo de fútbol, de ledicia para os rapaces, e dende o Concello darlle as gracias unha vez máis e dicir que estaremos sempre ao carón deles para todo o que necesiten, porque son probas que ao final ver a un rapaz facer calquer tipo de deporte, neste caso o fútbol, é o que nos ten que encher de orgullo, dado que o deporte, a saúde e o deporte ao final pois quitache desto que estamos agora mesmo na sociedade, que sempre cas pantallas e con todo. Eu como concelleiro de deportes teño que abogar por eso, porque menos pantallas e máis actividade deportiva. Pois marchamos, pero seguimos en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais, como sempre, graciñas por estaren aí.